A sétima edición do Festival Internacional de Tradición Oral Atlántica celebrarase na nosa provincia do 21 ou 23 de marzo. Percorrerán Lugo, Guitiriz, Viveiro, Monforte e Afón Sagrada. Atlántica é a día de hoxe un dos festivais máis importantes de Europa no eido da tradición oral. A sesión recibirán narradores tradicionais chegados de toda Galicia e doutros países bañados polo Atlántico como Brasil ou Uruguai que contarán e transmitirán esas historias, contos e lendas agochadas na memoria colectiva durante anos. Tamén participará un narrador invitado chegado do outro mar, neste caso Yoshi Hioki de Xapón, Atlante Catera tamén un apartado especial dirixido aos nenos. O centro